O Centro Sociocomunitario da Pobra dispón dunha aula de informática totalmente renovada. Tras a reforma das instalacións, a Fundación La Caixa vende dotala de novos equipos de manexo máis doado para facilitar o acceso a internet dos seus usuarios. Antes o que tiñamos eran uns equipos que tiñan pois a torre que, aínda que neste caso era de mesa, pois ocupaba bastante, con uns monitores de menos de 20 pulgadas, e todo eso sustituíuse agora pois por portátiles. En este caso son 8 portátiles e 2 monitores cunha pantalla de 24 pulgadas que está pensado para persoas pois con algunha dificultade visual, non? O sistema agora é moi fácil e moi cómodo para os usuarios. Temos unha torre de carga onde eles, cando acceden á aula, pois collen o seu portátil que xa está totalmente cargado, sitúanse no sitio que eles prefiran, continúan a clase e unha vez que remata a clase, pois o que fan é a inversa, collen o portátil e volven a depositar no armario de carga para que siga cargando durante toda a noite e ao día seguinte pois volva a estar ao 100%. Ademais do uso libre da aula, o centro programa cursos informática para reducir a fenda digital e facilitar a xestión de tarefas cotías a través da web. Precisamente para evitar a brecha digital que as persoas maiores, do que se trata é que eles non queden desconectados. Hoxe en día é unha sociedade cada día máis digitalizada, entonces non podemos quedar ao marxen. E o que estamos facendo dentro da Fundación La Caixa son talleres moi intuitivos, moi prácticos e onde se vexa pois que o día a día que está presente en este tipo de talleres. Por exemplo, o taller anterior no que estaban internet no teu día a día, pois tratase eso, de facer esas cousas habituales que podemos facer dentro da casa por internet, desde pedir cita no médico, as recetas, na Seguridade Social, en calquer organismo. Estes cursos desenvolvense durante todo o ano, a excepción dos meses de verán, e contan con gran demanda.